Os xulgados comarcais estrean a nova lei de eficiencia. O novo modelo mantén o xuíz de paz e procura axilizar a tramitación de casos. Sen embargo, desperta incertezas entre os profesionais. Hai aproximadamente un mes que entrou en funcionamento na meirande parte dos partidos judiciais de Galicia un novo modelo organizativo baseado na Lei de Eficiencia de Xustiza. Dase paso aos tribunais de instancia e cambia a organización dos xulgados comarcais, aínda que manteñen as mesmas competencias, un cambio que non acaba de convencer os letrados. Fíxose dun xeito moi precipitado, sin falar cos demais operadores xurídicos, sin consultar nin con abogados, nin con procuradores, os pormenores da entrada en vigor e de detalles que fagan que o funcionamento sea máis axeitado, que todo vaya ben engranado, non? Entonces hai moitas incertidumbres de como van a funcionar, diferentes criterios, pode ocasionar atascos. E sinala que tamén se contempla outra cuestión que os profesionais lles parece moi grave. A posibilidade de estender a competencia territorial de algúns xulgados fora do que era absorbendo a competencia territorial de outros partidos xudiciais, non? Como é o caso que nos afecta a nos aquí en Ribeira do xulgado de violencia de xénero. O feito de que agora a ese xulgado que se pretende crear en Santiago é ampliar a súa competencia territorial ao partido xudicial de Ribeira, de Arzúa, de Ordes, vai asumir ademais máis competencias, que son todos temas de agresións sexuais e demais, o cual supón alonxar a xustiza directamente á veciñanza. Xa que as mulleres vítimas de violencia de xénero terán que trasladarse a Santiago para tratar o seu caso, situación que, lamenta, xerará numerosos inconvenientes, ademais da distancia. A semana pasada eu asistí a unha muller vítima de violencia de xénero e tiña resolto unhas medidas civís que afectaban a relación entre a parella e os menores en 24 horas. Isto non lle vai pasar en Santiago. Non lle vai pasar en Santiago porque o xuíz de Santiago non vai haber 2 ou 3 casos, vai haber múltiples casos. Non vai a ter tempo material, porque por moitos funcionarios que teña o que ten que decidir é un xuíz, non vai ter. Entonces, iso o que vai facer é que os casos se van a prolongar no tempo. Dificultades ás que terán que enfrontarse a maiores as mulleres, que Alfonsín apunta que en ocasións farán que desistan de denunciar. Temos que ter en conta que o Partido Xudicial de Ribeira xestionaba un bon número de casos, do orden de máis de casi 300 casos ao ano, e todos resoltos dentro do ano. Claro, se iso se lle pasa a Santiago, que ten do orden dos 500, lle sumas solos de Ribeira, son 800, máis os de Padrón, Arzúa, todo isto, imagínate, só un xuíz. Eu non acerto a comprender cal é non sei, as dificultades son moitas, despois o traslado dos detenidos desde Ribeira a Santiago. O abogado reitera que se trata dunha medida precipitada que entrou en vigor antes do debido e que non está ben formulada. O Real Decreto que contén a creación deste xulgado específico de violencia de xénero que englobará todos os casos en Santiago está impugnado. Na vía contencioso administrativa pidíronse unhas medidas cautelares que de momento foron rechazadas polo Supremo, pero bueno, é algo habitual. Cautelarmente non é fácil que o Tribunal Supremo suspenda a entrada en vigor dunha disposición xeral como é este Real Decreto Lei, non? Pero, bueno, iso non quere dicir que, unha vez que se entre no fondo do asunto, o Tribunal non nos vai a dar a razón. E creo que o Colexio ten presentado un recurso ben fundamentado e que os argumentos que o soportan son moi importantes. Afirma que este novo modelo co que en teoría se pretende axilizar a tramitación vai en contra do que se predica. Vamos a axudar a muller víctima de violencia, vamos a axudar, vamos a poñer todos os medios, toda a súa disposición para que ela non se sinta soa, para que ela poda denunciar e ter solución ao seu conflicto. E na práctica ves que o único que se fan é poñer pedras que acabarán facendo que ela desista, diga, bueno, mira, xa arreglarei o tema pola miña forma porque é tan complicado isto, poñenmo tan difícil, que claro, que pode darse o caso.